Os comerciantes de Chantada agardan cos brazos abertos a chegada do Nadal. A Asociación de Empresarios vende presenta a campaña de Nadal, que chega cun atractivo premio ao consumo no comercio asociado. Por outra parte, a partir desta fin de semana, a vila e as zonas comerciais estarán oficialmente en festas, coa colocación dunha ambientación e decorado que chega de mans moi especiais desta volta. A campaña de Nadal este ano empeza do 1 de decembro ao 6 de xaneiro. Este ano vai haber un premio único de 1.000 euros para gastar nos 56 establecimientos participantes. Teremos 96 pinos en diversos establecementos. Teremos adornados por uns muñequiños feitos por Albores e por Afa Chantada. Despois, os Domus Vi, que é o antigo Geriatros, vai preparar os adornos da rúa. Despois, Asdeme fixo estes carteliños para colocar nas portas con distintos mensaxes en todos os establecementos asociados. O sorteo dos 1.000 euros parecíanos algo distinto, queríamos facer algo distinto e, pensamos que era un premio un pouco máis xugoso que as cestas de todos os anos. Colaborar cos distintas asociacións parecíanos algo novedoso, algo para que a sociedade chantadina se integre no pobo. A chegada do frío xunto coa época de compras por excelencia é a gran esperanza para moitos sectores dentro do comercio retallista local e tamén das empresas de servizos. As compras nas vindeiras semanas van acompañadas de vales como os das anteriores campañas e o esquema para participar é o habitual. O día 8 de xaneiro, volvo a repetir, faise o sorteo e poñerémonos en contacto co gañador. Xuntar a dinamización económica e a social foi o obxectivo de AECH nesta campaña, que estará chea de pequenas obras dos usuarios de Asdeme, Afa Chantada, a residencia de maiores Domus Vi e Albores. A idea é trasladar a súa ilusión ás rúas. Hicimos en la clase de aula de ajuste las tarjetas, primero en un folio y después le pasamos a cartulina y después la pasamos con rotulador negro y rojo y esos fueron los mensajes y después en el aula de serigrafía fueron los adornos. Los amigos que son como las estrellas, que son no puedes vivir siempre, saber que están, felices fiestas. Mensajes positivos de Navidad. Sí, de Navidad. Que é o que fixestes dende o voso colectivo para colaborar ca campaña de Nadal dos comerciantes? Pois fixemos os dibujos moi bonitos, con goma eva, e con olliños así destes pequeniños, con sombreiros. Que cousas hai? Bonecos de neve, por o que vexo? Bonecos de neve con sombreiro, arboliños de Navidad. A idea ocorriuse xa a monitora. Encargáronos facer os adornos de Navidad. E, un pouquiño gracias ás ideas das nosas monitoras, de Aser e de Minia. Elas deronos as ideas e nosotros fixemos o traballo, axudado por elas. E, como ve, fixemos unhos cubos. Aquí a miña compañeira, que coseunos por as 4 partes, por 6 partes, e despois este cubo, porque isto é unha red inteira, cortada en 4 trozos, cosida, e despois iso pasa a ser isto. Un regalito, un agasallo. Un paquete de regalos, simulando paquetes de regalos. Uns van así como este, por exemplo, pintado, tamén o pintamos nosotros, os lados tamén os fixemos, e outros van con papel de regalo, tamén de colores verde, colores rojo, tamén coa súa moña, e todo moi ben. E fixémolo con moito cariño, seguro que esperando que lles guste á xente. Todos na plazuela. Sí, os cubos sí. Esta fixémola tamén, como dixo a compañeira, con un grupo de residentes e residentes, que somos un gran grupo, con estas dúas artistas que traemos aquí, que son as que fan o difícil e nos enseñan a facelo. Entonces isto é para adornar a calle Juan 23.
Aprendedes moito facendo estas cousas, Pois sí, muchísimo, sí, pero yo debemos a nosas monitoras. A Minia, a Ser, que están aquí con nós. Sí. Es. E isto sirve pois para estar presentes nas rúas de Chantada, non só dentro da residencia, non? Pois sí, porque como quedastes contentes na festa patronal, quedou aquí todos contentos, pois repetimos agora nas Navidades. Ademais, fixemos 3 pancartas, uns aros tamén moi bonitos, pero as pancartas en varios idiomas, porque a nosa compañía arriba é internacional. Entonces, temos en idiomas, porque temos turcos, temos sirios, temos rusos, e pronto baixarán os países nórdicos, que nos falta Noruega e Oslo por baixar. Entonces, eu son deste ayuntamiento e gustaríame pois, que todo estuvera o máximo presentable. Para nosotros es muy importante ya solamente que nos consultaran para que si queríamos colaborar en lo que rápidamente colaboramos activamente, sino que además estos muñecos que los vamos a ver distribuidos por todos los pinos de Chantada, y la gente cuando los vea, todos los usuarios de AFA Chantada, pues van a ver y dicen, esto los hicimos nosotros, mira qué bonitos, qué bien quedan. Y bueno, estamos encantados por el acogimiento también de lo bien que han quedado desde la Asociación de Empresarios, y pensamos que todo el mundo, la gente de Chantada, pues va a poder disfrutar de esos adornos.